Ola a todos, hoxe temos un programa tremendo. Primeiro, porque a nosa protagonista de hoxe é probablemente unha das mulleres máis queridas e máis populares da música tradicional galega. E segundo, porque vai levar un sorpresón tremendo. Pero vayamos por partes. Primeiro ela, ten 74 anos, chamase Josefa, vive aquí en Bastavales, toca a pandeireta, canta, baila. E agora contovos que un día, nunha casa moi próxima aquí, a casa dela, celebrouse unha festa. Ali coñeceu a un grupo de músicos, todos eles arroutados e moi comprometidos, que de alguna maneira lle cambiaron a vida. Sobre todo un deles, que é unha estrela, pero a nivel mundial. Estou falando de Manu Chao. Manu, un bo día, pediulle a Josefa que fose con el de xira. E Josefa, nin corta nin perezosa, colleu a pandereta e ela se foi a percorrer Francia e media España acompañando a Manu Chao na súa xira. Esta é unha historia sorprendente, pero que tratándose desta muller nada sorprende. Fixo televisión, entrevistou-a con Pai Segundo. Alguén me dixo que hasta tivera algunha proposta de cine. En fin, que Josefa é unha muller increíble. E a sorpresa que vai levar esta noite é tremenda, porque, acercadeos un momento, ela non o sabe. Pero Manu Chao, o seu adorado Manu Chao, está aquí esta noite. Levan 2 anos en verse. Así que xa vedes, temos unha noite maravillosa con sorpresa incluída. A que queredes quedar? Para situarnos, un mapiña e unha ollada por este fermoso escenario. Estamos no Val da Maía, un lugar que algo debe ter de máxico cando aquí se concentra tanta xente talentosa e polo moito que leva inspirado a músicos e escritores. Ata a mesma Rosalía de Castro se lamentaba por estar lonxe daqui naquel poema dedicado ás campás de Bastavales. É un lugar ideal para relaxarse, deixar voar a imaginación e pasear. Aquí mesmo, moi cerquiña da igrexa, está Bemil, onde vive a estrela do Alalá de hoxe, Josefa Juncal Barreiro, esa moza tan alegre que sorrí no medio do grupo. Josefa é a que sempre animaba a festa. Con ela chegou a alegría a Bemil, foi cando casou con Julián. Aquí viviron intensamente, tiveron 6 fillos, nenos que enchían a aldea de ruído. Agora fan os netos. A vida cambioulle moito a Josefa, pero nunca deixou de ser aquela moza alegre a que lle encanta bailar e cantar. Me tienes como si fuera un perrito de caza que te mordiera, que te mordiera, que te mordiera. A tu puerta me tienes como si fuera. A tu puerta, vida mía, está ahí la luna parada, que detenida la tiene la hermosura de tu cara, la hermosura de tu cara. Ay, la, la, la. E voltar daqui, e voltar dali, e voltar na cama por riba de ti, por riba de ti, por riba de ti, e voltar daqui, e voltar dali. Amor mío, vienes tarde, tienes que dormir al sereno, ábreme las puertas, riña, que voy a que tarde veño, que voy a que tarde veño. Ay, la, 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 ay, la, la, la. Eu era moi fea de pequena. Pero que cosas? Moi fea. Entonces, Quen che dicía que era meu irmán era moi guapo. Porque era blanco, daquela eran os guapos, os blancos, aunque tuveran a cabeza torta. Ti eras máis morena. Eu era morena, morena, non era máis morena, era morena, morena. Bueno, daquela tinda estabas en Tordoia, porque agora eres coñecida como Josefa de Bastavales, pero ti eres de Tordoia. Eu nacín do Cruceiro de Santiago do Julio. Ali nacín, ali me bautizaron e ali fixen a primeira comunión, que non había semejante primeira comunión, iba a recibir a primeira vez ali en Montón, que non era como agora. E despois non había festa como agora. É con que se veía facer, non había con que. Nin regalos como agora. Ai, que va, que va. E que agora son como unha boda. Sí, que sí. E ti que dis deso? Porque... Bueno, hasta un certo punto está ben, pero case é demasiado. Mal acostumbrámonos moito, non? Claro, bueno, pero claro, fanlle esa festa o día da primeira comunión e despois, como por exemplo a boda, moitos xa non queren facer, que se xuntan sin boda, pois se ten algo adelantado. Isto para que é? É para Mira facer. que cousa máis bonita. Empecé para facerlle un traxe a unha neta.
A ti gustache moito coser e ganchillar. Mira unha cousa, cal non é o primeiro recordo que ti tes con respecto á música? De coller unha pandereta ou de cantar ou de... De cantar. Cantos anos podías ter? 6 anos. Ai, daquela cantaba mellor que agora. Non creo, mira. Sí. Sí, porque... Sí, porque eu para cantar son moi espabilada sempre. Para cantar, para bailar, un pouco para que todo que fora... Ai, bueno, bailar... Tiña 8 anos cando bailei co mozo de miña irmán. Co mozo de tu irmán? Miña irmán tiña 18 anos e andaba un mozo alrededor dela e facíanse unhas xuntas todo de pandereta aos domingos, non? E o mozo de miña irmán tamén era moi viño de bailar e bailou comigo. E dixo, que lástima de rapaza que non fora un pouco máis grande, claro, para bailar máis comigo. Pero eu creo que o xeito eso nácese con ele, ou non? Esa é a ilusión de cada un de tantos. Pero o xeito, sí, a idea Sí, de bailar, exactamente. de cantar. Porque nunha ocasión dicía a miña nai, ai, que cansada estou de dormir, logo agora se che axuda a rapaz. Ai, axúdame moito. Outro día estaba facendo os traballos e mandei nele recoller a roupa e cando eu cheguei estaba bailando. Estabas diante do... No, o que pasa é que tocou a campana que era a víspera dun festival, dunha festa. Sí. Repenicou a campana e ao son de repenicar a campana bailaban para apañar a roupa. Xa bailabas hasta o son da campana. Ai, sí. Emborracheime na beira do mar. Emborracheime e non me puiden desemborrachar. E de bailar se queres, que vos para a tocadora non vos toca outra vez. Tienes dos ojos en cara que parecen dos leones que salen a los caminos a robar los corazones. Emborracheime na beira do mar. No adro de Bastavales hai unha silva que prende un oliveiro precioso, un carabel que recende. Un oliveiro precioso, un carabel que recende. Herminda, darme unha camelia. Por ven a dar aquí arriba da fonte. Esta que está na eira é Herminda, a compañeira de aventuras de Josefa. Xuntas fan un bo par. Gústalles botar unha parrafada, xogar unha partidiña de cartas cando rematan o traballo na casa e na leira e ir ao baile. Porque cada 15 días en Brión organizan un baile para maiores. E como din elas, o caso é buscar o xeito de pasalo ben. Que? Como que non teño flor? O que pasa é que non me queres dar. Eu vexo as ben bonitas, o que pasa é que ti andas escondendo das bonitas. Ti non ves ben, cará. Ai, María Santín, me comprou unhas... todas vellas, Josefa. Comprou unhas gafas, muller. Buenas tardes, así é todo. Trae, muller, trae. Custouche bo traballo de dormir. Aquí é onde ven esa señora a levar a máis os que queren vir. Este é de toda a aldea. Algún tempo facía moita falta este pilón, pero ahora, cas lavadoras, a verdad, que é un atraso vir aquí. Este era a fonte de todos os veciños, que non é dun nin de... é de todos. Agora ainda hai máis ben de xente de fora que... porque compran e logo despois restauran e veñen para vivir aquí e moitos que están aquí pois van vivir a outro lado. Di Josefa que Bemil sempre foi unha aldea de moita xente, iso sí, antes máis que agora, como en case todas partes. En tempos o lugar estaba cheo de mozos e de nenos, había rapaces rebulindo por todas partes, e na casa de Josefa xa podedes imaginar, eran 6 e prácticamente dun tempo. Mais que seguidiños, estes viñan xuntiños, porque Josefa tivo 2 partos xemelgos. Vaya, que cando viña un só, era un descanso. Xa naqueles tempos me dicía a min miña nai que era unha vergonza ter moitos fillos, que agora que lle chamaban tontos os que tiñan moitos fillos. E dixen, pero usted tuvo 6, eu tamén vou por 6. Pero bueno, que vale que sean sanos, pero a verdad que moitos acaban cos pais. É mellor ter poucos e andar máis lixeiros. Antes iba por aquí un camiño,
por aquí, por onde esta viña. Iba todo alrededor, hasta alrededor da nosa casa, non? E as aldeas que viñan para a misa botaban o nombre del padre cando viñan tantas roupas caras, porque algún non lle cabían os dedos para virar. Era moito. Pero non penso que lavaba aí no pilón como teño agora anda a casa. Nin iba a lavar ese pilón que estaba agora coberto, que daquela non estaba. Iba arriba deste monte, que tiñamos aí unha cortiña, tiñamos aí o lavadero, e veña todo por aí arriba cargada como unha mula para levar roupa para lavar. A vida de Josefa non foi fácil, pero o peor momento foi cando lle morreu o home. Foi moi duro para ela, pero aínda tiña moitos momentos bons que vivir. Un deses momentos tivo lugar na casa do lado. A casa mercara o escritor Ramón Chao e un día fixeron unha festa. Non tiñan potas para cocer o pulpo e pedironlle axuda a Josefa. Ela prestoullas, coceullos o pulpo e compartiu con eles o xantar e a longuísima sobremesa. Ali coñeceu a un grupo de mozos novos entre os que estaba Manu Chao. Empataron tan ben que tempo despois Manu pediulle que fose con el de xira. Imaginádelo. E como se ve todo eso? Porque claro, o ambiente non é o teu. No, que A música de Manu tampouco é a música que bueno, estabas sí, acostumbrada. pero había moitísima xente que non se entendía nada. Que non entendía nada. O que lle entendía polos gestos que facían, algo así. Eso, esa... E despois eran Polos xestos enténdese, cubanos, Sí, africanos, sí. de todas as partes do mundo, casi todos eran máis feos que a mí. Que aprendichiste de todo aquilo? Bueno, Que biches, que che chamou a atención? chamou a atención de estar moi unida con todo o mundo. Paseino do mellor que se pode pasar. A verdad que eu estaba como metida nun pozo. E ao ir aí por aí foi como se fora voando por aí adiante. Andar polo mundo axuda, verdad, Josefa? Sí, sí. É que eu lle aconsello a todo o mundo que se ve chamolle un chases, que se mete nun pozo, que sala da casa, que non se enterre. Que bota a cabeza fora, que sí, mire sí, o mundo. que marche por Mira, aí imagino adiante que... a máis andar. Que en todo ese tempo a túa relación con Manu, supoño que... Foi moi buena. Que sería, non sei, moi intensa, non? Sí. Tanto que fóramos á súa casa como aquí, era moi... Como é Manu? Bueno... Porque nos vemos como un superestrela e tal, pero sí, como bueno, é como eu persona? vexo como unha gran persona, non despreciando a nadie, eu teño por unha gran persona. E que tal canta? Canta ben? Bueno, non sei o idioma, claro. A Manu debe haber polo menos 2 anos que non o ves, non? Sí, pero falei con ele ainda hai pouco. E que darías por velo? Bueno, un paso máis adiante. Sí? Sí. Mira, vamos a facer unha cosa. Levanta. Dá un paso máis adiante. ¡Manu! ¡Pero tienen que matarte! Di, a verdad que non morro nunca. Alegría verte, Josefa. Pero jornadas, madre mía. Estamos igual, tamén. Ay, por Dios, que al salir esto, pero bueno, increíble. Non me pegues, non. Estamos aquí. Ay, por Dios. Como vías ti a ela, Manu? Como vías ti a Josefa no medio daquel... Era la reina. De verdad, Era la reina. de verdad que me trataron muy bien, muy bien. Primero llegó, bueno, llegaron toda la gente ahí cuando estábamos en Lyon, ahí en Francia. Llegasteis de autobús, todos gallegos ahí, ya todos sin voz. Habías cantado todos 24 Por todo horas. Por todo o camiño. O día que subín ao escenario, madre mía, dixo, ainda que me tiren tomates, ainda que me tiren o que me tiren, eu aquí vou a cantar para todos a fuerte. E saleu unha voz do fondo do corazón. Todo flores. Vos fixastesvos, No, inolvidable. fixastesvos como cambiou esta cara? No, hombre, tiña que cambiar, por favor. Puxeche unha cara de alegría. Ay, que sí, E a mí, de verdad. De verdad, de verdad. Iluminouse, che? Por favor, non podía ser. moitos años ya sin venir aquí. É máis, vos aprecios. Como é Josefa, Manu? Porque antes eu preguntei a Manu É como era... malísimo. A Josefa como era Manu, como era? É malísimo. Malísimo. No se puede decir en dos palabras. Para mí é una profesora de vida, é una maestra. Pois para non dicir en 2 palabras, dixeches algo, unha profesora de vida. Sí. No, o dicilo E de fuerza, é unha e de cousa. alegría, O dicilo é unha cousa, pero velo o aprecio que me fixeron a mí en Francia é como abrazalos a todos nun mando, de verdad. Podemos contar que a canción de Desaparecido
Sí. Naceu aquí. nesta cociña? Nació Sí. aquí. Contanos eso, Mana. A Nina, Sí. a filla de Josefa ahí. Está en Barcelona. Un día llegué como hoy Sí. y me dijo, aquí llega el desaparecido. Y dedicada a la Nina, ¿no? Que está ahora en Barcelona, va por ahí. Me dicen el desaparecido, cuando llega ya se ha ido. Volando vengo, volando voy, deprisa, deprisa, rumbo perdido. Cuando me buscan nunca estoy, cuando me encuentran yo no soy el que está enfrente porque ya me fui corriendo más allá. Me dicen el desaparecido, fantasma que nunca está. Me dicen el desagradecido, esa no es la verdad. Yo llevo en el cuerpo un dolor que no me deja respirar. Llevo en el alma un camino, destino a dual nunca llega. ¿Cuándo llegaré? ¿Cuándo llegaré? ¿Cuándo llegaré? ¿Cuándo llegaré? Me dicen el desaparecido, fantasma que nunca está. Me dicen el desagradecido, fantasma que nunca está. Yo llevo en el cuerpo un motor que nunca deja de rolar. Llevo en el alma un camino, destino a dual nunca llega. ¿Cuándo llegaré? ¿Cuándo llegaré? ¿Cuándo llegaré? ¿Cuándo llegaré? Pues ahí voy. Gracias. Volvió la canción a casa. Ai, se a casa de Josefa falase, cantas cousas nos contaría. Leva nela toda unha vida. Sen embargo, Josefa de Bastavales non é de Bastavales. Naceu en Tordoia, pero cando tiña 15 anos, seus pais viñeron de caseiros para aquí. Aquela mociña custoulle adaptarse, botaba de menos os bailadores de Tordoia. Ela di que en Bastavales non sabían bailar o solto. Claro que tampouco tiña moito tempo, porque había que axudar nas leiras e cogando, e con tan só 10 aniños xa foron a buscar praís de criada para unha casa. Desde entón non parou de traballar, sachaba na terra e soñaba con ser costureira. Eu de pequena xa quería facer milagros e non facía nada, pero a idea tiña. Sí, porque daquela ningunha tiña muñecas. Eu fixe unha de trapos e fixe roupa como se fora das outras. Sí. Dunha ocasión enfermoume un rapaz, era no mes de outubro e non lle tiña roupa de inverno ainda preparada. E daquela iba aos muiños, non? E atendín un muiño, a máis fixen un pantalón ao rapaz para leválo ao médico á tarde. Pero gustábame moito coser, moito, moito. Era unha ilusión miña. Non me importaba que os outros foran para dormir e eu para coser. Non. Pero tamén despois, cando iban os nenos á escola, cando se levantaban e lle tiña a roupiña toda arregladiña, tamén era moi bonito. Mira que foto hai aquí. Mirando as fotos, Josefa lembra que lle chegaban a sangrar os dedos de tanto lavar roupiña miúda. Recorda que tiña que mirar se había algún pequeno agochado debaixo da mesa á hora do xantar. Véñenlle á cabeza os traballos que pasou, pero tamén o moito que desfrutou. Porque o bo das fotos é que un pode recuperar momentos irrepetibles. Para Josefa, moitos teñen que ver coa música, bailando, cantando. Non me soube que estimaré. Que estou rouca de no sinto, que estou rouca de no sinto, que me dixen rouca ser un vaso de viño tinto. Ai, la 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 la, la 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 la. Precisamente dese amor pola música e da forza que desprende esta muller, naceu a súa relación con unha tropa de mozos e mozas que, ademais de querela, son fans incondicionais dela. Cada vez que se xuntan xorde algo especial, e tanto Manu Chao como a Xurxo Souto como a Pinto de Herbón aprenderon de Josefa que calquera dificultade pode superarse cun sorriso e botando unha peciña. Adoran a esta muller. Bueno, Josefa, a ver se és bailadora ou non és bailadora. Se che acorda bailar. Ti que pensas, que sí ou que non? Que sí, eu creo que sí. Sí? Hombre. Pois daquela imos facer unha proba.
Xa vedes, Josefa segue sendo aquela moza que animaba a festa e cando está cos amigos non hai diferencias de idade. Teñen moitas cousas en común, sobre todo o xeito de pensar. A súa máxima é que só se vive unha vez e que o que non se faga no momento non se fai nunca máis. Pensando así, é normal que cada vez que se xuntan o conto acabe en troula. Pasos Se quedou. rápido. Bueno. Fíjose que se puido. Vamos a ver. Yo lloré o domingo a tarde. Yo lloré o domingo a tarde. Que veña Lorenzo, que diga verdade. Que diga verdade pero con cautela. Que diga verdade pero con cautela. Tu Ana y en Veiga teño medo dela. Teño medo dela y ela no me come. Teño medo dela y ela no me come. Tu Ana y en Veiga, tu pai un mal home. Yo lloré o domingo a tarde. Yo lloré o domingo a tarde. Que veña Lorenzo, que diga verdade. Vendo esta imaxe entre Manu Chao e Josefa na cociña na que tantas veces cantaron, falaron e se contaron penas e alegrías, un decátase de que a vida sempre pode ser sorprendente. Unha estrela internacional da música acostumado a percorrer o mundo, comprometido cos máis humildes, admirado por millóns de seguidores e que fala unha mestura de idiomas distintos, resulta que é tremendamente feliz cantando a carón da súa adorada Josefa. Ambos din que coñecerse foi unha das mellores cousas que lles pasou. Os dous necesitaban un apoio. Para Josefa, que aínda gardaba loito polo home que había pouco que lle morrera, Manu foi un milagre. El deulle a oportunidade de superar aquela tristura, sair da casa, abrirse ao mundo e vivir momentos inesquecibles e inimaginables. E a Manu, a forza de Josefa, axudoulle a recompoñerse nun momento tamén delicado, xusto cando acababa de desfacerse o seu grupo Mano Negra. En todo caso, foi e segue sendo unha simbiose curiosa, entrañable, bonita. Debe ser que os dous teñen alma de artista. Ay la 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 ay la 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 ay la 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 ay la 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 sube milagreira sube baixa y sube sube milagreira sube que o mundo está afogando. Oh, déjame subir, oh carro carretero, oh déjame subir, oh carro que me muero, morena por ti. Ay la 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 contra un mundo xurxo. Fálame de mozos. É porque te vou falar de mozos que agora non son mozos. Fálame de mozos. Tiveches moitos mozos, ti eras unha... Sí, Estabas estabas moi solicitada porque as mulleres alegres e bailadoras estaban... Hasta tuve un de Carral. Un de Carral. Era un mozo bastante boa persona, parecía, destes que non ocultan, que aclaran a súa conversación moi ben, pero eu xa falaba co home que teño. Amiga, amiga. Sí. A ti se tiñas o iño posto Sí, noutro sitio. No, desde que cheguei a Bastavales xa me... Contame eso, onde o recordas, xa por me primeira fichou, vez? xa me fichou. El a ti? Como se chamaba ele? Se chamaba Julián. En unha ocasión cheguei a dicirle que non lle falaba máis, que iba a marchar para Montevideo cando a minha irmán. E dixo que marches para onde marches, ti vas a ser a miña muller. Ai, que romántico era. Se para onde vayas, eu vou-me presentar aunque nada máis que sea unha vez cada mes, e ti non vas a ter outro modo máis que a mí. Eu miraba para as mans e xa me gustaban as mans. Por que? Que tiñan as Tiñan mans? moi feitas. Tiñan as mans bonitas? Sí. Estaba enamorada completamente. Non mires tanto pa min, non me chos que lo haya, te
facer, non podo atender a todos. Ai, la, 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 ai, la, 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 la. Algún día era yo jardín de tu jardinero, ahora veo que tienes otro jardinero nuevo. ¿Qué? ¿Qué pasó? Cachucho, madre mía. Vaya lío, hermastes ahí. Qué malas. Espera, chaval. Para Josefa a música Madre sempre mía. foi importante, pero nunca perdeu de vista que a Vaya súa vida arroz. é esta. Como sempre, segue atendendo os labores do campo e as súas ovellas. Cala a boca ti. Parta, non me trucas. Xa está. Xa está asunto arreglado. Vamos para lá. Parta, Pancho. Un pequeno asunto arranxado, Non sei pero se te vivindo ven. no campo sempre aparecen outros. Un sempre está ocupado. A mí xa me chegaba na máis carregar e mirar quen pasaba por aí, xa me chegaba bastante. Que pasa? Debe ter algún bicho. Ai, está a cousa ben. Chegou? Metémonos nun fregado. Xa vedes, hai días que todo se torce, pero todos tranquilos. Aprendede de Josefa. Con calma todo se pode. Se hai que arranxar a mangueira, arránxase. Se hai que tocar nun concerto, tócase. Se hai que facer un programa de televisión, pois faise. Porque antes de nós xa estaba ela, facendo de reporteira, entrevistando a algúns dos músicos máis importantes do mundo, e tivo momentos memorables e dignos de recordar, como a entrevista con Pai Segundo. Vaya parella. A reña da televisión. De cando íamos facer as entrevistas. Madre mía, sí, dijo eu. Cando fóramos, unha vez fóramos entrevistar a Compái Segundo. Eso, E que pasou co Compái Segundo? bueno. De conta todo. Que marchábamos sin no ver. E dixenche eu, queda con pai segundo máis un preiro aí dentro. Non foi así. Vamos alá. Non, pero íamos polo camiño e Ai, dicille, sí. Josefa, que che acorde ben o nome. Como é o nome? Acordaráche, Josefa. Compái Segundo, compái- E dixenche eu, tranquilo. Que se non me acorda con pai segundo, digo meu pai segundo e xa está, xa vale. E despois mandoume tocar unha canción, el cantou e eu tocaba no pucillo, pero seguiñe moi ben, E facías o ritmo cubano xa. Claro, xa era de ir a Cuba, que me mandou ir a Cuba. E botaba de o pitillo máis Ai, sobre o sí. de ron e Sí, o... sí. Está máis fuerte que un de 30 anos. Ah, bueno. Y ese que no me han probado todavía. Una foto, así. Así. Para Cuba e para Galicia. Ahí. O conto ese de León, que nos Sí. dixera Manu Chao, de irnos así un grupo de músicos galegos, viña tamén o Pinto, viña tamén Estan Paranoia, viñan grupos colombianos, viña este Macaco, de Barcelona, entón dixo a Josefa de ir a León. E dixeches ti, bueno, eu, como foi o conto? Como lle dixeches? Dixeches ti, eu en León nunca estive, pero como fun a León, vouche. igual. Foi certo ou non foi certo? Logo chegou o momento da actuación. Entón estábamos nunha carpa dun circo, inmenso, estaba cheo de xente, Pinto de Herbón estaba facendo unha queimada, os franceses pensaban que era un xogo malabar de luz e de sonido, e Josefa tiña que subir ao final de todo co pandeirete e botar unha repichoca así en plan etnográfico. Pero que pasou? Confundiuse ou confundírona ou... Confundir, non, eu só ven cando me mandaron, o que pasa que... Que foi, Claro, Josefa? eu que sei. Estábamos aí todos bourando coas guitarras eléctricas, era moita festa, público, e sei Josefa, ves no medio do escenario, coa pandeireta, e puxo así e tal, e todos, en vez de recuar, puxo toda crecha, toda a fouta, empezou a tocar, empezou a bailar, a xente toda a brar, e saía a voz, a xente toda a brar, Xosefa, No, e acabou Xosefa. saleume completamente ben, que había 20 anos que me salía así. Que se aprende indo con ela por aí? Xurxo, a ver, empezamos por Xurxo. Dice que non fai falta andar polo mundo, e Josefa é a alegría, a forza vital e o sentimento máis grande que a música, que é comunicarnos e facernos todos felices. O que sempre comentabas ti, que a ilusión máis grande da tua vida é ter unha pandeireta. Dasde a señora Josefa unha pandeireta e empeza a revolución da festa. Pinto, ti? Xosefa é unha persona que aprecia todo aquilo que a vida nos dá, que nos dá moito, pero no momento que estás con ela o que transmite é emoción.
ela cando sale de aquí é para pasalo ben. Exactamente. Para estar agobiado xa está poñendo as patacas. Sin esplantar. Pero é verdade. Sin esplantar. É que hai chavales do noso tempo que vas por aí ao mellor con eles bueno, festival e por aí de marcha e ao final, en vez de animarte, o que che dan o baixón, pero con Josefa nunca che dá o baixón. Se che dá o baixón con Josefa é que estás morto. Manu, ven, xa que estás aí, que te temos aí ao lado. Aquí estamos. Que nos faltas ti. Que se aprende estando con Josefa? Que aprendeches ti? Yo ilusión de la vida. Es aprender a ser siempre positivo y tirar para frente. Sí, Eso es lo que aprendí siempre de Forza. Josefa. Esa fuerza. Aunque estea o corazón chorando, rindo sempre, nada. Aquí non pasou nada. Ten que ser. Eso es un tesoro. Ten que ser. Ten que ser. Esa é a frase, ten que ser. Ten que ser. Pois ten que ser que sexa. Ten que ser. Todo isto que vimos hoxe é Josefa, a nena que veu de Tordolla, a moza que casou en Bastavales, a nai de 6 fillos, a aboa, a amiga que che abre as portas da súa casa, a pandereteira. Porque pase o que pase, ela debece por darlle a pandereta. Nunca esqueceu a primeira vez que cantou a un público. Tiña 6 anos. Desde aquela xa podedes botar contas das veces que cantou, das pezas que aprendeu, das festas que animou. Comezaba Josefa este programa recordando que súa nai lle dicía que ela era a máis fea dos fillos, pero tamén a máis divertida. Hai que ver as cousas que se din ás veces, pero o caso é que a nai nalgo tiña razón, porque para animar o espírito e o corpo non hai outra mellor que Josefa de Bastavales. Di Josefa e a mi hija día e tío que Chepeta toca no zapateado e incluso a pandereta. Ai, la, la, hey. E o pintor moito se gaba de que ten uns bons cantares. A tua música non vale nada, aquí os cantares son de Bastavales. Ai la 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 la. Ai que benjos ambos nos, aí nos os tres. E temos aquí a xente tamén toca o francés. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Un saúdo para o francés, un saúdo de grande paixón que nos levo de Galiza para cantar alo en Lyon. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Nos os dous somos chevos, eu quero che ser sincero. Mira si seremos vos, o francés de telonero. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la la la. E non toca para nos que toca para unha princesa natural e de Jorjullos e chaman señora Josefa. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la la la. Despois do que me dixeches caeu o viño ao chan. Vou sacar eu cinto a xurxo, vou non mallar. Ai la la la, Leilo, ai la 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 la, la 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 leilo, ai la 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 la. Esas cachou o viño, amigos, isto é o fin. Vide todos a Bastavales para poder ser feliz. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 leilo, ai la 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 la. E callao aí o viño, eso non pasou máis nada. Que cando non rampa algunha cousa, nin é festa, nin é nada. Ai la la leilo, ai la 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 la, ai la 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 leilo, ai la la la. Ai vos vai por despedida, ai vos vai a derradeira. Já calamos eu e Xurxo porque escachou a botella. Ai la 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 leilo, ai la la la, ai la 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 leilo, ai la la la. Viva Josefa de Bastavales, gaiteira! Vale! Creo que se está ben.